me parece, Héctor, cando a xente que ten unha doenza se asocia, non? Para visibilizar, para facer pedagogía sobre un trastorno como este tan pouco coñecido. Claro, é fundamental primeiro porque entre eles atopan esa rede de apoio, é dicir, porque ás veces diagnostícanos unha enfermidade e parece que estamos solos no mundo, non? Eu teño isto, e sobre todo se son enfermidades pouco coñecidas ou das que se denominan raras, non? Eu estou solo, parece que non hai ninguén máis, pero se atopo esa rede de apoio con máis pacientes que teñan o mesmo, máis familiares que teñan pacientes co mesmo e que entenden eses síntomas, é fundamental, primeiro, como medida de presión, para facer máis coñecida esa patoloxía ou pedir máis investigación, e logo, por suposto, para atopar ese apoio, esa rede de apoio. Que é o TDAH, o trastorno de déficit de atención? Pois mira, é precisamente eso, un trastorno de déficit de atención que pode levar hiperactividade ou non, como imos ver despois, é un trastorno do neurodesenrolo, é dicir, hai un retraso madurativo, especialmente nos nenos, porque normalmente adoitase diagnosticar na infancia, que sería o ideal para poder tratalo dende a infancia xa cando chega a idade adulta. En torno aos 7 anos é máis ou menos cando se pode diagnosticar e se pode ver realmente ese trastorno madurativo que realmente fai que o seu cerebro sexa un pouquiño diferente. De feito, se fixéramos unha resonancia magnética, veríamos como hai determinadas zonas que responden de xeito diferente unha persoa que ten TDAH e outra que non. E por se nos están aí a vos, pais, nais vendo, que síntomas dá o TDAH? Pois aquí vai depender porque temos 3 tipos de TDAH, é dicir, temos o trastorno que leva a hiperactividade, o que leva déficit de atención e logo o combinado que leva os dous, hiperactividade e déficit de atención, é dicir, podemos ter un dos 3 ou destes 3 tipos. O que leva a hiperactividade vemos ese atraso madurativo a nivel de neurodesenrolo, que é común nos dous casos, pero, por exemplo, no trastorno de hiperactividade vemos que o neno que fala moito, que interrumpe constantemente, que non é quen de atender ou de agardar o seu turno, custalle moito agardar ese turno de palabra ou ese turno para intervir na clase. Temos tamén esa inestabilidade emocional, inquietude motora, o neno está continuamente collendo cousas, facendo cousas, ten que coller algo, estar continuamente xogando coas mans, movendo as pernas, non é quen de estar, o típico neno que dis é que non para na clase, non está quieto, bueno, pois podería ser este trastorno con hiperactividade. No caso de que leve déficit de atención, aquí os síntomas son diferentes, imos ver que hai máis non remata tarefas, é dicir, ti lle dis, bueno, pois tes esta tarefa aquí para rematar, sexa na casa ou sexa no colexio, e realmente pois non é quen, porque en canto empece esa tarefa, xa en vez quere empezar outra distinta, esa quedou a medio rematar, empeza outra, vemos tamén esa inestabilidade emocional e custalles organizarse tamén normalmente, non? É dicir, bueno, pois primeiro teño que facer isto, cando remate fago isto outro e logo isto outro. Seguir esa secuencia custalle moito porque hai totalmente esa desorganización e logo pode ser combinado na que temos hiperactividade combinada con déficit de atención. Claro, pero o que estás contando é terrible, porque se non se diagnostica pode levar a moitos nenos directamente ao fracaso escolar, claro. Como manexamos a un neno con TDAH? É dicir, que hai que facer cun neno así? Claro, calcúlase que aproximadamente afectalle o 10%, o sea, a un de cada 10 nenos. De cada 10 nenos que hai nunha aula, un deles calcúlase que sí que pode ter este déficit de atención con ou sin hiperactividade e, ademais, afectalle máis os nenos que as nenas. En concreto, 3 veces máis os nenos están máis diagnosticados. Como manexalo en nenos? Claro, aquí os expertos, o que nos recomendan, tanto os psicólogos como os neuropsicólogos, recomendan ter primeiro esas rutinas claras, esos horarios estables, é dicir, non estar cambiando ya rutinas ao neno constantemente, porque custalles moito o ter que cambiar desa rutina e que de repente sobre a marcha cambiar esa organización que eles en principio lograron ter. Porlle tarefas con un inicio, un final como moi claro. Claro, e dividilas en pasos pequenos, é dicir, non é dicirlle ti tes que facer isto, senón vamos facer isto, unha vez que está feito facemos outro, ir pouco a pouco, ir dividíndoas en tarefas máis pequenas para que así sexa máis doado que acaben rematándoas. Vemos tamén evitar castigos desproporcionados, porque moitas veces este trastorno o que leva a esa desesperación. Eres parvo, non sabes nada, non te centras. Non das acabado nada, eres un desastre, non paras de moverte, vou tatar a silla porque non paras. Entón, ese castigo, ese reñirlle, ao final acaba provocando que o neno aínda se comporte peor, porque realmente é un trastorno que el non pode controlar, non é quen de controlar, pero sí é certo que con traballo e pouco a pouco podemos ir mellorando a súa calidade de vida. Pero logo tamén pode afectar a idade adulta, claro. Claro, eso che iba a decir. Víamos aí o caso de Paula Vázquez, Iniesta, é dicir, se é un adulto con TDAH, como manexa? No caso dos adultos, o TDAH evoluciona de xeito diferente, é dicir, un adulto xa non pode
normalmente esa parte de hiperactividade, de hiperreacción, de non parar quieto, de non de parar de moverse, o adulto vai no tentando controlar, porque claro, no seu traballo non é compatible ese non parar quieto ou ese estar levantándome, sentándome, vai ter que adaptarlo para poder levar unha vida adulta, entón normalmente evoluciona máis a trastorno de déficit de atención. Que o que ocorre? Pois que, por exemplo, normalmente pois igual é o típico adulto que chega tarde ao traballo, pero non porque queira, senón porque realmente vai se liando na casa ou teño que levar isto que teño que levar ao traballo, pero logo deixouno, olvidouno. Cando está chegando ao traballo ten que dar a volta porque se esqueceu de non sei que. O sea, realmente custalle moito esa organización, entón acaba tendo esas repercusións a nivel laboral. Tamén temos que tratar de facer esa planificación diaria, temos por aquí o típico planning. Que útil, claro. No que teríamos todo o día organizado para seguir o planning exacto e que non lle cambie nada, para poder seguir esa rutina e poder leválo. Seguimos un pouco co mesmo, con esa dividir tarefas, establecer prioridades e logo reducir distraccións, tratar de reducir un pouco ese uso en exceso do móvil para levar unha vida o máis organizada posible e tratar de reducir esa déficit de atención ao máximo para poder levar unha vida pois compatible coa vida adulta. E sobre todo entender o que nos sucede, non? Que é tan importante para porlle remedio, non? É fundamental entendelo, diagnosticalo para logo dende aí empezar a tratalo. Para non autodenominarnos un desastre, non? É dicir, eu teño isto e teño que ver como... Se non sabemos o que nos pasa, non podemos buscarlle solucións. Entón, saber o que nos pasa, chegar a ese diagnóstico, non nos imos diagnosticar por velo nas redes sociais, pero sí, vimos ir ao especialista, imos ir ao psicólogo, imos ir ao neurólogo para que nos diagnostique, nos faga os test necesarios para poder diagnosticalo e unha vez que o temos, empezar a tratalo para o típico, para decir, non, é que eu son moi despistado, eu son un desastre, eu non paro, non. O que tes este problema e podemos tratalo. E imos porlle remedio. Creo que temos unha preguntiña de WhatsApp para ti, Héctor, a ver que nos consultan sobre este tema. Lin que tomar paracetamol durante o embarazo aumenta o risco de TDAH. Quedo pampa, que hai de certo? A Trump. Sí, a Trump e os negacionistas, sí, de feito non fai moitos meses saíra Trump dicindo nestas declaracións sempre polémicas de Donald Trump dicindo que non tomaran as mulleres embarazadas paracetamol porque provoca TDAH. É totalmente falso. O paracetamol está moi estudiado, un medicamento moi estudiado. De feito, é dos poucos medicamentos que poden tomar tranquilamente as mulleres embarazadas e non vai provocar TDAH nin en adultos, nin en nenos, nin en nada. Podémolo tomar cando precisemos en a dosis segura, claro. Pero non hai ningún problema. Pois aclaradísimo. Outra dúbida de WhatsApp. A ver, teño 32 anos e diagnosticaronme TDAH de nena. A miña filla o pode ter tamén? Que interesante. Moi importante porque non o comentamos. Si é certo que o trastorno herda. Que me dis? Claro, moitas veces o adulto chega ao diagnóstico gracias aos seus fillos. É dicir, como veíamos no vídeo, teño o meu fillo, a miña filla, que lle diagnosticaron TDAH, e dis, claro, como veíamos no vídeo, parece que eu teño tamén un pouco estes síntomas, pero claro, fai moitos anos falar TDAH era falar de algo que non se sabía nin o que era. No 75% dos casos, herdase. Así que é moi probable que os teus fillos, as túas fillas, se ti tes TDAH, tamén o teñan. Pois ollo con iso, e último xa, whatsappiño sobre este tema. Noto o meu fillo moi despistado e inquedo. Podería ser TDAH? Claro, isto ten que ser algo mantido no tempo, é dicir, é algo ademais que afecta a todas as esferas do neno, é dicir, non é dicir, no colexio pásalle isto, pero na casa non, cos amigos non, ou ao revés, na casa ou cos amigos está moi inquedo e despistado, pero no colexio non. É algo que lle afecta a toda a súa vida, a todas as esferas da vida e que se prolonga no tempo. Por estar despistado unhas semanas non tes TDAH, pero se é algo que se mantén, sí que convenía miralo. Bueno, pois interesantísima esta sección, oxalá axudáramos a moita xente a entender este trastorno.